Boiro festexou o seu comercio local cunha nova entrega dos premios AVE nos que foron recoñecidos a Librería Cisne, o Bar Os Fornos e José Ramón Outeiral. A pousada da Galiza Imaxinaria volveu a encherse na gala dos premios AVE, encontro que se consolida e no que se celebra o comercio e o empresariado boirense. A cita reuniu a máis de 200 persoas, converténdose na edición de maior participación dende a creación do certame, que cumpriu 8 edicións. O presidente da AVE, Daniel Martínez, aproveitou para facer balance do 2025 e afirmou que foi un ano de récord. Fomos nomeados polo Xunta de Galicia como mellor campaña de dinamismo. Foi unha campaña tremendísima, compras con corazón, denominada pola Xunta como campaña extraordinaria. Foi extraordinaria non só por o que se moveu, senón porque todos vós nos acompañastedes. É unha campaña que, gracias ao vosso esforzo, pois púdose facer. Non vos podo enseñar o trofeo, pero enseño vos o cuadro que nos deron, que ímos a poñer a parede ao lado dos outros dous que temos de Premio Nacional de Comercio. Martínez sinalou que a AVE sumou neste ano 15 novas empresas e alcanza xa as 207 asociadas, entre outros fitos como rexistrar a participación máxima nas campañas de dinamización e a alta asistencia a formacións. Xa estamos ca campaña de Navidad, que a estamos preparando e xa temos casi finiquitada. Vai ser unha campaña de Navidad impresionante, como non, unha das mellores que se fixo ata agora. Nada, a seguir traballando. O noso sistema de fidelización, de subir tickets, ten 5.000 usuarios activos e do que vai de ano registraronse 40.000 tickets. Isto é gracias tamén a vós, que lle dixedes ao cliente que suba o ticket AVE para conseguir puntos, que pode canjear por regalos, por billetes AVE. Iso é unha labor que temos que facer entre todos, que cada vez vai crecendo e a xente unha vez que empeza a subir tickets, despois xa sabedes que non para. Tras a súa intervención comezou a entrega de premios. O primeiro galardoado foi Librería El Cisne, recoñecida como mellor comercio do 2025. Moitas gracias aos que me votaron por este premio. Darlle as gracias tamén a Antía e a Rocío, que son as chavalas que traballan comigo. Nada máis. Este ano o premio a mellor empresa recaeu en Bar Os Fornos. Nós queremos agradecer antes de nada á Asociación Boirense de Empresas e a todos os empresarios que nos votastes. Para nós é un orgullo estar aquí, sobre todo un premio que elixides os compañeiros, que elixides Boiro. A verdade que estamos moi contentos. Bueno, eu sigo un pouco máis, Sí. Vale, en segundo lugar queremos dar as gracias a toda a nosa plantilla. Nós estamos aquí, estamos tranquilos, aínda que vos non vaiades cenar. Pero, de verdade, unha plantilla increíble, estamos super tranquilos, que ao final iso é o mellor. En último caso, tamén queremos darlle as gracias á nosa familia, que ao final, pois, é a que nos aguanta día a día. O momento máis emotivo da noite estivo protagonizado por José Ramón Outeiral, xerente de Autos Ramón Outeiral, que foi recoñecido pola súa traxectoria á fronte desta empresa familiar de máis de 75 anos de historia. É para min un orgullo recibir este premio. E, bueno, tamén quero compartilo con a familia, a muller, cos fillos, e cos empleados, clientes e todo. Unha empresa que empezou con un camión e que agora mesmo, pois, temos uns 30 vehículos entre taxis e microbuses e autobuses. Vale. Entonces, nada, agradecervos a todos polo premio dado. Antes de rematar o acto, o tenente de alcalde de Boiro, Luis Ruiz, destacou o labor realizado pola AVE e que definiu de esencial. Eventos como o de hoxe que veñen a poñer en valor o traballo dos nosos comerciantes e dos nosos empresarios, non? E por último, como non, felicitar os agraciados deste ano no comercio, a Librería El Cisne, a mellor empresa, a Bar Os Fornos, e a traxectoria empresarial, a premio de honra para José Ramón Outeiral, José o de Outeiral. Ao fin e ao cabo, eles mesmos o dixeron. Quero trasladar tamén esta felicitación non só a Chicho, a Juan e a José, que todos coñecemos pola labor que levan desempeñado, tamén ás súas familias e, como non, aos seus empregados, porque este é un premio que eu entendo que teñen que colaborar e
entre todos e repartir o mérito entre todos, porque, bueno, é unha trayectoria de moito tempo. O acto estivo conducido polo actor e humorista David Zamor, quen tamén delitou o público cun monólogo. Que hai cousas que pa aquí non valen. Sabes, cando se ven esta xente por fora que hai moito tempo que nos dice ai, quanto tempo hacía que non nos veíamos, e dice o outro, ya llovió. Eso pa aquí non vale. E podo ser pola mañá. Choveu, sí, porque nós vivimos no sitio que, bueno, que tal o verán? Moi ben, que é un sábado. Este ano pilloume moi ben, un día fantástico. Bueno, o boniebla polo mañá, pero pola tarde podemos disfrutar.